O Día da Danza ten unha cita especial en Boiro. A Casa Consistorial boirense acollerá un espectáculo de baile da Asociación Cempliés que, como novidade, se realizará na azotea. O Concello de Boiro acolle este domingo unha actividade do máis peculiar. Para conmemorar o Día da Danza, acollerán un espectáculo de baile na azotea do edificio consistorial. Máis de 60 rapazas da Escola Cempliés ofrecerán todo o seu repertorio de ballet para unha actividade que será de balde. Con motivo do mes da danza, imos facer unha pequena actuación na azotea de aquí do edificio consistorial do Concello de Boiro para festexar esa data e para pôr en valor o valor da danza na comarca e, sobre todo, en Boiro, que temos numerosos grupos dedicados tanto tradicionais como de danza clásica. Será este domingo 27, faremos 2 pases por mor do aforo. Un será ás 12 da mañá e outro a 1:15. Nada máis, serán aproximadamente 65 nenas que interpretarán 10 pezas de aproximadamente 3 minutos de duración. Un evento que non é novo para conmemorar o Día da Danza, pero que este domingo se traslada á azotea do Concello. Realizaranse 2 actuacións para favorecer a asistencia do maior número posible de persoas no público. A Escola de Ballet Cempliés fai un pequeno evento ese día. Estes anos o estaba facendo na Plaza do Concello, pero este ano queremos darlle un poquinho máis de valor e un poquinho máis de empuxe a ese Día da Danza e vamos a facer un espectáculo un poquinho máis especial na azotea do Concello de Boiro. Como ben dixo antes Susana, van a ser 2 sesións porque o aforo é un pouco limitado. Un será ás 12 da mañán e outro a 1:15 da tarde. O domingo 27 de abril, como ben dixen antes. Non é o primeiro evento que Cempliés realiza na azotea do Concello, que agora repite con esta actividade no Día da Danza. Tuvemos un evento de danza con Cempliés na azotea do Concello e foi algo espectacular e este ano nós, dende a Concellería de Cultura, estamos moi contentos que se repita de novo este evento e, ademais, para celebrar algo tan importante e significativo, porque xa que hai tantos nenos e nenas que no noso Concello se dedican de maneira simbólica a aprender a danza, pois queremos que un bo día non solamente para conmemorar a danza, sino para darlle un pouco de ánimo a todos estes nenos e nenas que fan tanto esforzo para traballar por esta maneira de arte. Simplemente recordar, día domingo, 27 de abril, a partir das 12 da mañán, a primeira sesión, a 1:15, o segundo pase,